Unha 10 minutos, continuamos en Hoy por Hoy Vigo e saudamos xa os telespectadores de Televigo. Seguimos aquí en Hoy por Hoy Vigo, en Hoy por Hoy Baixo Miño, así que moi pendentes de todo o que vai pasar nos vindeiros días de cara a esa cita electoral do 12 de xullo. Hoxe tomamos o pulso a Antón Gómez Reino, candidato a Xunta de Galicia en Común, que acaba de confesar que está durmindo ben en campaña electoral. Eso seguramente será un bo síntoma para o candidato. Temos que falar de moitísimas cousas. Agradecemos que este aquí con nós, cos ointes de Radio Vigo, de Ser Baixo Miño e cos espectadores de Televigo, o candidato de Galicia en Común, Antón Gómez Reino. Que tal? Moi boas tardes. Hola, moi boas tardes. Grazas por estar con nós aquí en directo. Así que durme ben vostede? Pois a verdade, falábamoslo agora fai un momentiño, teño que recoñecer que levo pois uns días dormindo ben e dormindo máis do habitual. É certo que é moi raro que eu durma 8 horas pola propia, bueno, pois polo meu profesión e responsabilidades, en definitiva, pero teño que dicir que esta campaña estou dormindo ben e, bueno, evidentemente axuda a estar pois máis activo, máis desperto e máis relaxado. Creo que, máis alá de que é certo que tamén vimos de semanas moi difíciles, meses moi difíciles todos e todas, pois, bueno, agora mesmo creo que o que nos toca aos responsables públicos, máis alá da ideoloxía de cada quen, é tratar de estar o suficientemente frescos para propoñerlle aos galegos e as galegas cal é o noso proposta para este país. Dende outro lado, parece unha campaña cando menos atípica para os candidatos. Para vostede, señor Gómez Reino, tamén o está a percibir? Absolutamente atípica. Eu fago moito fincapé en que creo que despois destes meses difíciles que tiveron, bueno, tamén moito dor, moitas dificultades para todos e para todas, pero creo que é certo que todos tamén tivemos tempo para reflexionar sobre algunhas cuestións, reflexionar sobre modo de vida, sobre, bueno, os tempos de traballo, sobre, bueno, é certo que o confinamento tivo moitísimos elementos negativos, pero tamén moita xente pois puideches compartir algo máis de tempo coa familia, puideches reflexionar en definitiva. E creo que esta campaña vai tamén un pouco diso, digamos, de debates políticos de profundidade sobre, bueno, que é o que nos protege realmente como sociedade, que eu creo que, bueno, o público despuntou como elemento fundamental de protección social, pero tamén, bueno, que tipo de relacións, que tipo de formas de traballo temos que ter e que tipo de cuestións son importantes en definitiva na vida, porque ademais de ter traballo, ademais de ter saúde e ademais de, digamos, cubrir os elementos fundamentais, pois creo que, bueno, xa digo, todos e todas tivemos un tempo para recapacitar a donde vamos como sociedade e tamén que cousas nos debilitaron e nos levaron a unha situación tan difícil como esta. Teremos tempo de falar de sanidade, das residencias, pero quería preguntarlle, porque onte fixemos unha enquisa entre os ointes de Hoy por Hoy Vigo e Baixo Miño con respecto a asuntos que votaron de menos que se profundizara porque non había tempo, non porque non quixeran os candidatos no debate. Entre as 4 propostas que puxemos na enquisa, falamos de educación, cultura, emprego e infraestructuras. O 42% dos que votaron gustaríalle máis fincapé na educación. Quería preguntarlle precisamente por este aspecto, que cousas considera vostede como candidato á presidencia da Xunta de Galicia en Común, que hai que mudar, que hai que modificar, que hai que mellorar, que aspectos propositivos hai de Galicia en Común para a educación? Eu creo que si xa previamente a educación era, non o digo eu, o din as enquisas, unha das preocupacións fundamentais dos galegos e das galegas, nunha situación como esta, creo que todo o mundo se dá conta de que unha democracia avanzada, que, digamos, quere sair dunha situación difícil económica e socialmente, pois unha das cuestións que hai que priorizar absolutamente no corto, pero sobre todo no medio prazo para sair reforzados como sociedade, pois é a educación. Creo que vimos de anos moi difíciles no ámbito educativo no noso país, de moitísimos recortes por parte do goberno do Partido Popular, do señor Feijóo, e creo que, bueno, hai que facer unha inversión decidida en educación. Creo que hai dúas medidas, das diferentes que levamos no noso programa, que son, bueno, interesantes e necesarias. Falamos de educación gratuita, sí ou sí, no ámbito de 0 ou 3 anos na educación infantil. Creo que é de sentido común que nunha situación como esta, que moitas familias ademais van a ter dificultades e donde ademais hai, bueno, tamén moitas dificultades incluso para topar prazas en escolas infantís públicas, é, bueno, fundamental que desde o público, igual que se fai coa primaria e coa secundaria, cubramos
a Xunta de Galicia, o próximo goberno progresista, a educación de 0 a 3 anos. De igual maneira, eu fago moito fincapé na educación universitaria. E ese fincapé nos defendemos, xa o defendíamos, digamos que no ámbito estatal, pero no ámbito, digamos, do goberno da Xunta de Galicia, que ten plenas competencias en materia educativa, pois a nosa proposta é educación universitaria gratuita. Cando dixen estes días varias veces había xente que dicía, bueno, xa están vostedes dicindo cousas imposibles. Argentina, por exemplo, que é un país que económicamente está nunha situación, digamos, menos desenvolta que a nosa, ten unha educación universitaria gratuita e ademais de calidade. Por lo tanto, nunha situación como esta, educación gratuita, universitaria e ademais reforzar as becas. E en última instancia, e acabo xa, pois creo que todos e todas temos familiares seguro ou amigos ou amigas que son profesores ou profesoras na educación pública e sabemos do difícil que foron estes meses e sabemos do difícil que é que non se consoliden as plazas, que se teñan que cambiar cada ano dun instituto a outro, dun colexio a outro, e creo que ten que haber unha oferta pública de emprego que consolide de forma clara miles de postos de traballo na nosa educación pública en Galicia. Para vostede, bueno, o segundo punto, cultura, co 21%, tamén agora que estamos en plena feira do libro de Vigo, non? O sector do libro que é tan importante, pero hai outros moitos como audiovisual, etcétera, etcétera. Para a cultura, cal vai ser un pouco as propostas de Galicia en Común precisamente para un sector tan importante? Tan importante, ademais, tan castigado pola crise, señor Gómez Reino, claro, porque... Estas semanas, ou estos meses, vimos o importante que era, pois a nivel de ocio, ainda que ocio igual é unha palabra, digamos, que lle dá pouco a relevancia que ten a cultura, non? Pero que a cultura é moi importante no ámbito económico no noso país. Falabas ti agora mesmo do audiovisual, un sector fundamental, un sector no que ademais, somos punteiros, temos produtoras que fan produccións a nivel de todo o Estado e que, teñen sido e teñen que continuar sendo punteiras. E despois, temos un ámbito literario e unha produción literaria absolutamente fundamental. Por lo tanto, creemos en primeiro lugar que cando unha administración pública se cree unha política pública concreta, eso quere dicer que ten que ter un ámbito de goberno e administrativo específico. Hai que crear unha Consellería de Cultura. Creo que non ten sentido, como agora mesmo, que se comparta con turismo e, ademais, en moitos casos, a cultura queda como unha última instancia nos gobernos do Partido Popular na Xunta de Galicia. Hai que crear unha Consellería de Cultura, hai que darlle os orzamentos necesarios e hai que pensar que a cultura, ademais de ser ocio, ademais de ser economía, é unha das partes máis dinámicas da nosa sociedade e nos fai situarnos como unha democracia mellor. Por lo tanto, creo que administrativamente, ademais de ese carácter de ámbito executivo, ten que haber medidas claras e decididas de carácter orzamentario para potenciar a nosa cultura. Outro aspecto, as infraestructuras, claro, que é o día a día, non? A mobilidade, pois esa persoa que ten que vir dende algún municipio da área metropolitana a traballar a Vigo ou alguén que se ten que desplazar a Coruña ou a Santiago dende Vigo, que eso hai que ter un bopeto. Non sei que sensibilidade por parte de Galicia en Común, aspectos que recollía vostede tamén nese contacto directo cos cidadáns, cos galegos nestes días. Pois, si teño que poñer tres cousas por escoller, por non, digamos, excedernos, creo que hai na comarca de Vigo hai unha que é fundamental, que ten que ver tamén ca economía desta área, da área máis pujante económicamente do país, que é a conexión con Portugal, e creo que é evidente que ten que haber inmediatamente unha consolidación da conexión ferroviaria Vigo-Porto. Nos levámoslo no programa, presentamos tamén xa iniciativas parlamentarias nese sentido e ten que xa haber paquetes orzamentarios para poñer en marcha a consolidación desa conexión que é fundamental a nivel económico, pero a nivel tamén, digamos, de fluxo de persoas. Segundo lugar, AP9. Si falamos de Galicia e si falamos da vía que conecta casi diríamos a columna vertebral da comunicación do noso país, pois creo que non o dixen no debate, pero sí que o dixen últimamente en diferentes foros, creo que unha das primeiras medidas que ten que facer o Consello da Xunta, se eu presido ou se nós estamos nese Consello da Xunta, vai ser convocar inmediatamente a Comisión Delegada de Transferencias, que é unha comisión entre o Goberno da Xunta de Galicia e o Goberno do Estado, unha comisión, por certo, que leva probablemente anos sin convocarse, e abordar dunha vez por todas a transferencia.
que ademais, como sabe todo o mundo, está teóricamente aprobada por consenso no Parlamento de Sí. Galicia e aprobada a instancias do noso grupo parlamentario tamén no Congreso dos Diputados. Pero digo máis, a transferencia é necesaria, pero que é fundamental desandar o camiño andado, e creo que é evidente que o que non ten sentido é que sigan sendo concesionarias privadas as que se leven beneficio do que tiña que ser, do que foi unha infraestructura construída desde o público e que ten que revertir no público. Por lo tanto, transferencia e buscar mecanismos para que ao final o que importa é que os galegos e as galegas, os vigueses e as viguesas non paguen esas peaxes. E último lugar, moi pequeniño, bueno, Sí. creo que hai que reformular o que non pode ser é que só podamos ir en tren de Vigo a Coruña, nin siquiera a Ferrol, donde É verdade. fai 100 anos que non se actualiza a liña Lugo Coruña-Ferrol, Ourense, que ou tamén está de Vigo e de incomunicado. Coruña a Madrid. Por lo tanto, bueno, isto é algo máis complexo, pero todos embesamos cando vamos ao País Vasco, cando vamos a Cataluña e vemos que hai ferrovías, que hai Euskotren, que te permite ir pois a Redondela, a donde pretendas a ir, a cabeceras de comarca. Por lo tanto, hai que facer, creo que unha estrategia de mobilidade sostible pois nas áreas metropolitanas no noso país pola vía ferroviaria. Un aspecto, se fala do Euskotren, señor Gómez Reino, sería falar dun sistema de cercanías, Sí. de conexión. Sí, é unha demanda e ademais, digamos que ante o reto que temos agora co cambio climático, creo que todo o mundo entende que hai que dar alternativas aos cidadáns que non sexan, bueno, o vehículo particular, que ademais de todo é costoso, pois como sabemos todos e todas. As residencias. Onte, o Antonte, un ointe nos chamounos, onte lle comentaba isto tamén a candidata Ana Pontón, e quería trasladarlle esta pregunta a todos os candidatos. E nos dicía en antena, por favor, pregúntale a los candidatos por las residencias, ya que van a estar aí, porque anunciáramos que iban a estar vostedes aquí, que se pode facer, que se vai facer, que propoñen os partidos, porque é un contexto moi difícil, moi sensible, o que se viviu durante a pandemia, durante esta crise, nas residencias de maiores, que ao final, bueno, a xente que pagou tamén esta pandemia, esta crise. Señor Gómez Reino, cal é a proposta de Galicia en Común e que reflexión fai vostede tamén de como se xestionou as residencias? Empezo pola reflexión. Creo que é fundamental que haxa unha investigación política das responsabilidades políticas derivadas do que aconteceu nas nosas residencias. Nese sentido, bueno, creo que ten que haber esa comisión de investigación de forma inmediata en canto se constitúa o Parlamento de Galicia, ese é o noso compromiso, para pensar que nos levou ata aí. Eu creo que, o dicía en varios foros, creo que un dos grandes dramas económicos e financeiros do noso país, como foi a privatización das caixas, que nesta comarca sufriron ben tantos e tantos aforradores, tantos e tantas cidadáns, nos levou a privatización tamén do sistema de coidados. Foi mediante a privatización das caixas, unha estafa, bueno, diseñada neste caso por un goberno do Partido Popular en Galicia, que se está falando pouco dela, por certo, en campaña, foi a que permitiu que se privatizara o sistema de coidados e as residencias. Eso ten que clarificarse e, bueno, teñen que sair a luz as responsabilidades políticas, porque o que non pode ser é que o 80% das residencias do noso país estén privatizadas. Por lo tanto, creo que hai que, como medidas, revertir ese camiño. Non pode ser e non podemos permitir que a atención aos nosos maiores nun país como o noso, cunha pirámide poboacional e demográfica como a que temos, este en mans de fondos de inversión, este en mans de fondos buitre, que probablemente a palabra neste caso é especialmente lacerante e dolorosa, fondos buitre, non? Por lo tanto, hai que retornar a primeiro, o control público, porque o que non pode ser é que o Consello de Contas diga fai 3 anos ao goberno galego está habendo un incumplimento sistemático por parte das empresas privadas que xestionan residencias e o goberno galego non faga nada, por lo tanto, control público, e segundo, revertir o sistema de coidados ao público de forma paulatina, porque evidentemente pois algo que hai que facer pensando nun ciclo que ten que ver con toda a legislatura. Os coidados dos nosos maiores non poden ser un negocio porque vimos o que acontece e é dramático e é insoportable. E a sanidade? Porque o presidente da Xunta fala dunha boa resposta da nosa sanidade, dun bo estado de saúde. Non sei como analiza vostede e cales son tamén as propostas de Galicia en Común, señor Gómez Reino. O que houbo é, afortunadamente, unha boa resposta por parte dos profesionais e das profesionais da nosa sanidade pública, profesionais que, por certo, como todo o mundo sabe, levan anos con contratos de días. Eu estes días me reunía novamente con colectivos de profesionais da sanidade e é especialmente chamativo que
profesións como médicos ou enfermeiras teñan contratos de días durante 5 ou 10 anos. Isto pasa neste país. Por lo tanto, ao respecto á sanidade, do que decía o señor Feijóo, creo que é evidente, e máis nesta comarca, na comarca de Vigo, se hai unha comarca neste país que está golpeada tamén pola privatización do ámbito sanitario e polas dificultades do ámbito sanitario, a comarca de Vigo. E creo que, pois ten que haber unha inversión pública decidida, un gasto público decidido en sanidade, e iso quere dicir que hai que revertir tamén a situación, que hai que parar as privatizacións, que hai que parar, digamos, todos eses concertos que o que fixeron é, coa chegada do Partido Popular, se construiu a pista de aterrase de todas as empresas privatizadoras da sanidade. Pois hai que sentarse e hai que revertir esa situación, especialmente, digo, na comarca de Vigo. Eu veño de outras comarcas do país, donde a situación non é tan complicada, pero creo que Vigo, donde se leva mobilizado, además, a cidadanía ano tras ano por unha sanidade pública, pois é probablemente o sitio onde temos que combatir con máis, digamos, con máis claridade a privatización da nosa sanidade pública. Afortunadamente, ademais, agora creo que non hai debate. Creo que ningunha forza de dereitas, creo que incluso o propio señor Feijóo, que ten que facer é falsear os datos. Non pode dicir realmente o que pensa, ou o que quere facer, ou o que fixo. Por lo tanto, creo que hai que desenmascarar a realidade da sanidade pública. A sanidade pública é unha das leccións que seguramente todo o mundo aprendeu. Total, pero sin embargo, non parece que o señor Feijóo e o Partido Popular leven no seu programa a revertir o que fixeron nestes últimos 10 anos. E creo que, os profesionais da sanidade o están dicindo sistemáticamente, hai que revertir a situación e cuidar de que nos coida. Industria, importante. O outro día estábamos vendo a ministra de Emprego, pero que coñece moi ben todo o tema de industria, Yolanda Díaz, falar no Senado, por exemplo, co senador Barreiro, de tema da industria, das industrias, o debate de Alcoa, pero tamén de moitas outras empresas. Aquí, na nosa cidade, na nosa comarca, na nosa área metropolitana, o sector naval, sector da automoción, que tamén é moi importante, a pesca, o sector pesqueiro, que tan importante, señor Gómez Reino, que hai que facer para darlle un pulo á nosa industria nestes tempos de zozobra económica que seguramente tocará vivir? Si falamos de industria máis neste país, pois creo que incontestablemente falamos de Vigo, ademais, ou falamos especialmente de Vigo. Eu creo que hai que creerse as competencias que ten un goberno galego. O goberno galego, o artigo 30 do Estatuto de Autonomía de Galicia, di que o goberno galego ten plenas competencias en materia industrial, pero tamén di que ten plenas competencias en planificación económica. E o que non pode ser é o que aconteceu. Vou poñer un exemplo que todos temos na mente, pero é que o que está pasando con Alcoa é moi grave. Igual que o que está pasando con Vulcano, igual que o que está pasando con diferentes ámbitos, digamos, industriais do noso país, pero é moi grave porque vemos un goberno galego completamente ausente. E eu estes días lle decía ao señor Feijóo precisamente, o señor Feijóo estaría tendo competencia escalado si fora Inditex, a que na provincia da Coruña estivera a punto de caer, ou si fora Coren na provincia de Ourense. Eu creo que o próximo goberno galego o que ten que facer é tomarse en serio o artigo 30 do Estatuto de Autonomía, iso quere dicir participar da man das industrias dunha intervención pública decidida na economía. Creo que todo o mundo entende que o que están facendo, pois, por exemplo, países non sospeitosos de ser especialmente de esquerdistas, como pode ser Alemania con Lufthansa, como pode ser Francia ou a mesma Italia e o goberno sardo, por exemplo, con Alcoa, pois é dicir, señores, vamos a sentar a estas industrias e vamos a decir, o goberno quere ter un 10, un 5, un 15, un 20, un 30, o que sexa de participación, en primeiro lugar, para saber o que acontece neses consellos de administración e, en segundo lugar, pois para, se é necesario, como pode ser agora mesmo no caso de Alcoa, pois para decir, pois é unha empresa que ademais é competitiva, que foi pública, que foi privatizada polo señor Aznar e polo Partido Popular cando era competitiva, pois hai que devolvela ao público porque ademais, no caso de Alcoa, pois como todo o mundo sabe, necesitamos produción de aluminio primario. En todo caso, creo que eu estes días estiven falando con diferentes responsables do ámbito das pequenas e medianas industrias, pero tamén do ámbito empresarial de Galicia e tamén da comarca de Vigo, e creo que hai, moita desazón coa ausencia total do goberno do Partido Popular. Necesitamos un conselleiro, unha consellera de Industria que realmente, en primeiro lugar, poña recursos, poña a actividade económica deste país en marcha. Creo que é un momento, e xa acabo, de relocalizar, non de deslocalizar todo o mundo. Outro dos grandes consensos se deu conta do fundamental que é ter industria. E para eso, unha cousa máis,
fundamental a I+D+I, a investigación. Porque ter industria, pensando nunha industria... É fundamental para que non haxa deslocalizacións. E para que non teñamos industrias do século XX. Temos que ter industrias do século XXI. E pecho xa con iso, eu creo que a nosa investigación se merece, si non estar á altura de Europa, que é o 3%, que é o que nos propoñemos en toda a legislatura, si estar á altura do conxunto do Estado, e iso significa incrementar a 1,94 ao investimento en I+D+I, e hai unha cousa que é moi sintomática. O incremento que propoñemos para poñernos a media do Estado é o mesmo que gastamos en 17 km de autopistas. Eso que o goberno galego, si nos estamos liderando, si nos estamos nel, vamos a gastar en I+D+I, fundamental tamén para a automoción, para o naval de Vigo e para o sector industrial. O plantexamento outro día no debate, señor Romerreino, era todos contra mí. Un pouco o que dicía o presidente da Xunta, non? Ou eu ou un compendio de partidos contra mí. A min chamou a atención, eu nesta campaña, reuníndome con colectivos, lle preguntamos moito a xente se alguén se lembra dunha soa medida, dun só proxecto do señor Feijóo en Galicia nos últimos 10 anos. É moi difícil, ninguén recorda apenas. Digo máis, creo que eu non son sospitoso de ser próximo ao señor Fraga, pero o señor Fraga, como dicimos, construiu hospitais. O problema é que o señor Feijóo pecha hospitais, o problema é que o señor Feijóo non fai políticas públicas. Creo que o debate puso de manifesto que o señor Feijóo non ten un proxecto político para Galicia, non dixo unha soa medida. Que iba a facer? Non falou dunha soa medida. Falou dun pasado no que, ademais, afortunadamente esta vez, esa prestidigitación de datos que el falla habitualmente, pois, se viu confrontada con as tres forzas políticas do ámbito da esquerda que lle dicíamos non, señor Feijóo, o dato non é ese, o dato é este. E última cousa, é que ademais os datos valen para o que valen, porque o señor Feijóo falaba de emprego. E nesta comarca, nesta cidade, se sabe ben que non é simplemente ter un posto de traballo, que o posto de traballo te ten que permitir vivir e non ser pobre e traballar e ser pobre. E unha das tarefas fundamentais do próximo goberno galego é, dignificar, cambiar o modelo productivo deste país, e iso significa tamén que o emprego ten que ser de calidade. E agora, dentro do ámbito de esquerda, cal sería a diferenciación ou por que un ointe, un televidente, debería apostar por Galicia en Común, en vez, os tres partidos teñen claro que poderían chegar un entendemento de goberno, pero por que apostar por vostedes e non polo BNG ou polo PSDG-PSOE ou por outras forzas de esquerda? Creo que o primeiro, cando un representante público se presenta, o que ten que dicir o seu currículum, que é o seu contrato coa cidadanía. E creo que nese sentido nós temos un currículum onde todo o mundo sabe que nos cumplimos cando estamos nun goberno. Creo que todo o mundo sabe que si Galicia en Común, coa ministra Yolanda Díaz, pero Unidas Podemos non chega a estar no goberno do Estado, probablemente non teríamos subido o salario mínimo interprofesional a 950 euros. Creo que todo o mundo sabe que se non estiveramos nese goberno e non fixéramos o acordo programático que fixemos, pois non se empezaría a derogar, por exemplo, a reforma laboral do Partido Popular, que foi a saída, digamos que lesiva, a crise de 2008. Creo que, en definitiva, todo o mundo sabe que nós cumplimos o noso proxecto e o noso contrato coa cidadanía. Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, creo que nós, humildemente, representamos, esas políticas máis avanzadas. Ese, digamos que, tirar un pouco do resto de forzas, dos compañeros e compañeras do PSDG, do espacio socialdemócrata ou dos compañeros nacionalistas, tirar sempre un poquinho máis á esquerda, un poquinho máis ao futuro. E creo que eso é absolutamente clave nunha situación como esta. E acabo xa con unha cuestión que é de cifras, de números. Nos estamos xogando, nos vamos a xogar, e o que din as enquisas, un diputado co Partido Popular, Galicia en Común se vai xogar un diputado co Partido Popular, se está xogando un diputado co Partido Popular na provincia de Pontevedra. Agora mesmo as enquisas din que a maioría do Partido Popular vai depender de 1, 2 escanos. Pois eu quero animar a que a xente focalice, vaya a votar en primeiro lugar, vote as forzas progresistas, porque se a xente se moviliza nesta cidade e nesta comarca, se sabe ben, hai un cambio de esquerdas seguro. E en segundo lugar, creo que é importante que lle quitemos, que Galicia en Común lle quite ese diputado do Partido Popular. Estaríamos ou xa igualados ou a punto de gañar esa maioría. E acabo con unha reflexión, para min é fundamental animar a xente de esquerdas. Creo que se tratou de instalar un marco no que se decía que aquí non era posible o cambio. Eu creo que hai unha maioría social en Galicia que se ten manifestado
manifestado sistemáticamente. Bueno, na cidade de Vigo, nesta comarca, hai máis alá dos matices que poda ter con diferentes forzas políticas, hai maiorías sempre progresistas e de esquerda, e neste país, en todos os últimos ciclos electorais, houbo máis de 200.000 votos máis o bloque progresista que o bloque do señor Feijóo, que neste caso, ademais, xa se sabe que despois da foto de Colón sería o señor Feijóo e Vox e quen teña que ser. Por lo tanto, creo que é importante animar a xente de esquerdas e progresistas deste país a votar. Nun contexto extraño tamén para o votante que nos está a oír precisamente o señor Gómez Reino, porque, bueno, aparte de verán que 12 de xullo votar xa un contexto diferente, o vimos tamén nas francesas na segunda ronda das municipales este pasado domingo, ademais, bueno, pois que obviamente está garantida todas as medidas de seguridade higiénico-sanitarias para que non haxa ningún problema. En Francia non houbo en todos os colexios electorais das municipais, pero un contexto tamén diferente para o votante, non? É un contexto, Extrano, é un contexto extraño, un contexto diferente e un contexto difícil. Eu, bueno, creo que todo o mundo se dá conta que non, bueno, que de alguna forma non estábamos, a xente non está pensando en eleccións, isto é verdad, pero sí está pensando en como saímos da situación na que estamos. E creo que estas eleccións van a ser de alguna forma plebiscitarias. Entre un pasado no que houbo recortes, privatizacións, e no que, bueno, este país tivo as peores cifras. Cando destruía emprego o conxunto do Estado, Galicia destruía máis emprego. Cando se xeraba emprego, Galicia xeraba menos emprego. Por lo tanto, creo que son plebiscitarias entre ese pasado de recortes, de inacción e un futuro que un non o vou a pintar de facilidades porque vai ser unha situación complexa. Para calqueira goberno, está claro. Pero sobre todo, novas ideas, nova xente, compromiso coas maiorías sociais, compromiso ademais de forma clara co conxunto do tecido, non simplemente claro que si compromiso cos traballadores e traballadoras, pero tamén un compromiso, por exemplo, cos ERTES, que é algo, bueno, unha medida que máis alá de que sexa do goberno é da ministra Yolanda Díaz, a ministra de Galicia en Común, que salva postos de traballo, que activa a economía mediante o consumo, pero que tamén salva as empresas, porque, bueno, o Estado fai unha inxente movilización de recursos públicos para, bueno, decir que as empresas durante este tempo tan difícil tamén se lles vai a cubrir as cotizacións sociais. Dende o seu cargo tamén orgánico e como deputado, que foi tamén no Congreso dos Deputados, agora mesmo Unidas Podemos está gobernando co Partido Socialista. En caso de que haxe un cambio na Xunta de Galicia tamén, como vai ser ou como ten que ser tamén a postura de colaboración, por suposto, pero cando haxa que chamar algunha porta no Congreso en Madrid co goberno porque haxa asuntos importantes de relevancia, dende o seu punto de vista, como vai ser esa, ou como ten que ser esa relación tamén? Pois eu creo que falabas de colaboración e eu creo que a colaboración ten que ser sexa cal sexa o color das administracións. Creo que lamentablemente nesta cidade se sabe ben, pero en moitas partes do país onde gobernamos nós, goberna a esquerda, o PSDG, quen for, sabemos, bueno, que a Xunta de Galicia ten boicoteado sistemáticamente as políticas públicas derivadas das competencias da Xunta de Galicia. Isto non pode ser. Eso como marco será. Creo que é evidente que goberne quen goberne. Se nós gobernamos na Xunta, se eu son o presidente da Xunta de Galicia, vou a ter unha relación exactamente igual, non só no institucional, sino que ten que ver con, bueno, o interese dos cidadáns, cun goberno do Partido Popular que goberne en X concello. Eso primeiro como marco. Segundo, bueno, creo que sería unha magnífica noticia para este país que tiveramos un goberno que empezara a pensar en facer cousas como está facendo o goberno de coalición, que é gobernar para o conxunto das maiorías sociais. Pero tamén digo que non pode ser é o que pasou nestes 7 últimos anos co señor Feijóo mentres gobernaba Mariano Rajoy, que de repente agora mesmo pois se transmutou noutra persona, nunha persona que Galicia, e durante 7 anos o señor Feijóo mirou para outro lado sistemáticamente con todas e cada unha das medidas do Partido Popular que golpeaban as maiorías sociais de Galicia. Significativo, por exemplo, o señor Feijóo agora protestaba fai uns meses por cuestións polo IVA, por outros temas, cando, bueno, foi que goberno foi o que aprobou o goberno e o señor Montoro e o señor Rajoy e mentres o señor Feijóo calaba. Por lo tanto, bueno, necesitamos un goberno no que nos, ademais de ter interlocución, podamos decir, bueno, aquí hai un problema con Alcoa, aquí hai un problema coa P9, aquí hai un problema con algo que lle preocupa aos galegos e as galegas e hai que solventalo este quen esté sentado no Consello de Ministros. Que eso tamén é moi importante. Para pechar, quédanos un minuto, así que se quere unha reflexión para os televidentes de Televigo e tamén para os ointes de Ser Baixo Miño e
e a Cadena Ser Vigo, pois Antón Gómez Reino, candidato a Xunta de Galicia en Común, o que lle queira contar. Pois o primeiro, que un placer estar aquí, o segundo, que esta comarca, esta cidade, esta comarca, esta zona do país son absolutamente clave para sair da situación na que estamos, polo seu dinamismo, polo seu compromiso, pola propia composición social que ten esta comarca. Creo que todos o dicíamos na entrevista, sabemos que é fundamental sair con unha industria forte, con un sector productivo do noso país nos ámbitos primarios, por exemplo, pesqueiro forte, con unha investigación forte. Esta cidade e esta comarca ten investigación, pero o fundamental creo que é trasladarlle á xente desta comarca que nos vamos a xogar a maioría probablemente aquí. Vai haber un diputado do Partido Popular que este en xogo cun diputado de Galicia en Común, e se entra ese diputado, se mobilizamos voto de esquerda e o concentramos aí, probablemente o día 12 de xullo, teñamos un goberno con novas ideas, que pense no futuro e que trate de sacar a este país e a esta comarca da situación difícil na que nos levaron estes anos. Antón Gómez Reino, moitísimas grazas por estar con nós, grazas por achegarse ao plató de Televigo, como o resto dos candidatos, moita sorte e moito ánimo de cara ao 12 de xullo. Moitísimas gracias e un placer. Gracias por estar con nós. Despedimos a entrevista na televisión, Televigo, de seguido regresamos na radio ata agora.